non temos cobertura ninguna. Agora non temos cobertura nin teléfono. Es muy complicado y muchas veces es muy difícil mantener una conversación normal. Pues aquí estamos como apartados do mundo. Desde fai 2 anos empezou a non haber nada. Se caímos no camiño, estamos solos, non hai maneira de comunicarnos con nadie. Moitas veces teño perdido contratos de traballo. Nos creamos unha empresa e tuvemos que desistir. Que al mandarnos os escritos ao Valor do Pobo, ao Concello, a Telefónica. Na actualidade, ter a cobertura é un dos servizos máis importantes. Aquí en Ribala teñen un grave problema con ela, porque en moitos puntos non hai. De feito, seguimos mirando o móvil, nalgúns puntos márcanos que só podemos facer chamadas de emerxencias, e noutros puntos xa directamente dinos que non temos ningún tipo de servizo, que non podemos siquiera chamar aos propios servizos de emerxencias. Tedes problemas ca cobertura? Sí, aquí moitos. Realmente a cobertura é casi nula ou nula, días de chuvia temporal xa nada. Pois os días, bueno, que están así máis despejados, eso hai un mínimo de cobertura, pero moi pouco. Non, cobertura non temos nada. Uniquísimamente, non sempre, pero alá na ventana, nunha esquina da casa, na ventana do cuarto de baño, ali a veces podemos ter un pouco de cobertura, pero senón aquí non hai cobertura, non hai ningunha cobertura. Moita, non temos cobertura ninguna. Agora non temos cobertura nin teléfono. Tiñámoslo por vía satélite, non sei que dixeron que non funcionaba agora o satélite, e quedamos sin teléfono. E agora estamos mal, porque non nos podemos comunicar con ninguén, nin con os fillos, nin con ninguén. O móvil non colle, o fijo non funciona. E o problema é que están nos cobrando non igual, pero ainda pagamos o día 11 de noviembre 15 euros e pico, que sin teléfono que levamos 3 meses polo menos sin el. Temos problemas de cobertura, de internet, móviles, para todo, cobertura en todo, en general en todo. Nosotros ahora mismo lo que tenemos es contratada con una operadora que se llama Estrada Digital, lo que es el servicio de internet. La verdad es que es un servicio que bueno, nos saca del apuro, pero desde luego está muy lejos de tener los estándares de calidad que serían necesarios en cuanto a velocidad para poder trabajar de una forma normal, como lo hago en Vitoria, donde vivimos, o en cualquier otra ciudad, probablemente de cualquier otro municipio de Galicia. Pues aquí estamos como apartados do mundo, sin cobertura. Se nos pasa calquer cousa, pois non hai maneira de chamar a nadie, ni ao 112, ni a outro, uns días peores que outros. En fin, quixéramos ter un poquinho de cobertura como nos outros lados, polo menos, pero non temos nada. Entón, cando queredes chamar, como facedes? Pois, gracias a un teléfono fijo que temos, que tamén parece que os queren sacar, pois gracias a eso, de vez en cuando, pois temos que tamén a veces non ten cobertura, pero gracias a él, pois nos fomos arreglando. Senón, pois tamén temos a Estrada Digital para poder comunicarnos por WhatsApp. Como depende do día, a veces a mellor aquí desde fora das falado un pouco, pero outro día xa non hai maneira, non has escollido nada. Depende. Desde fai 2 anos que houbo unha tormenta grande, bueno, tuvera unha avería nun repetidor, empezou a non haber nada. Antes ainda había algo, pero agora xa nada. Unha das cousas que máis lles preocupa é o que pode pasar pola ausencia de cobertura. O problema máis grande non é ainda o da casa, é que se salimos simplemente a levar a basura que ia a 200 metros, se caímos no camiño, estamos solos, non hai maneira de comunicarnos con nadie. Simplemente aí, no medio do camiño, se rompemos unha perna, non sei como se pasa alguén por aquí. Incluso, se tedes que chamar, por exemplo, a emerxencias, como facedes? Desde a cociña chamo, falo. Non na cociña temos cobertura.
Pero despois no resto do aldea nada. Nada. Tes que coller varias aí, en riba aí no cruceiro de arriba, xa hai cobertura, pero aquí xa non tens cobertura. Moi pouquiña, ou ningún. Ali ao mellor no cruceiro, pode ser. Uno de los temas que es crítico bajo mi punto de vista es no tener una buena cobertura de móvil. Y eso es especialmente crítico en una situación que se puede dar perfectamente de un accidente o cualquier tipo de necesidad que requiera llamar de forma urgente a emergencias o atención médica o cualquier tipo de servicio. Eso de forma extraordinaria, pero en el día a día es muy complicado y muchas veces es muy difícil mantener una conversación normal por móvil, algo que hoy en día es surrealista. Se tedes que chamar a emerxencias, como facedes? Pois levantar a man. Aquí para chamar a emerxencia nada, ou ten que ir unha a baixar a outras parroquias que teñan algo de cobertura ou nin 112, nin... Bueno. Non creo, porque o teléfono malo móvil temos que ir alá ao cabo de Beiga, lonxe. Non temos solución ninguna, estamos mal, porque claro, imagínate se nos poñemos mal de noite, que teníamos que chamar unha ambulancia ou comunicarnos cos fillos ou con eso, non podemos. Estamos incomunicados de todo. En vez de ir para diante, fomos para atrás. Teño 2 persoas nonaxenarias na casa. Tuvemos que quitar o teléfono fixo, porque funcionaba fatal. Demoslle un teléfono móvil, pero elas non se entenden con el. E xa tuvemos problemas tamén con isto. E tamén que non ten cobertura, o sea, é que é todo un desastre. E así non se pode vivir. Nós temos dereito tamén á cobertura, igual que teñen os da población da Estrada, os de Madrid ou os de Bilbao. É que non pode ser. Si temos calquera incidencia temos que subir acima dun prado, e se tuvemos algunha incidencia, algún accidente ou personalmente, e entre que teñen que buscar un sitio onde haxa cobertura para chamar a ambulancia e que che ven a ambulancia podeche pasar unha hora. O sea, bueno, no meu caso foron fracturas, pero se chegase un infarto ou algo, pois creo que non estaría aquí facendo esta entrevista. Bueno, o 112 en algunha zona pode chegar a... porque con escasa cobertura si se pode chamar, pero vamos, que tes que andar buscando, o sea, se estás en un sitio ou caeches nun sitio sin cobertura, é imposible chamar ao 112. Pero por qué? Cada compañía ten unhas zonas nas que conta co servizo de cobertura. A maioría das veces coincide cos de outras compañías, pero outras non. Dentro da área na que a operadora que ten contratada oferta o servizo, pode facer calquera chamada. No momento no que sae desa área, xa non o pode facer. E se está nunha zona na que outra empresa sí que o ten, en caso de que teña que chamar ao 112, o seu terminal conectarase á liña desa compañía, que é cando nos marca que se pode facer chamadas de emerxencia. Pero se non hai cobertura de ningunha compañía, nin sequera poderá chamar a emerxencias. Aquí en Ribela tamén existen varios negocios que tamén se ven moi afectados por esta ausencia de cobertura. Hai falta de huéspedes e de que eles teñan un servicio, sabes, por culpa de eso, non poden incluso estar ali tranquilamente nunha zona tranquila e traballar. E moita xente hoxe o que require é eso precisamente, vir, estar nunha zona tranquila e relaxada e poder traballar. Entonces, bueno, eso é o que non está ocurrindo hoxe. Tanto para cousas de traballo, reservas pola Casa de Turismo Rural, e eso é un incordio comunicar co exterior, vamos, tanto por cobertura como por internet. Nos creamos unha empresa e tuvemos que desistir porque non hai maneira, non hai nin temos velocidade con internet, ao non haber fibra óptica, nin temos posibilidades de facer facturación, recibir pedidos, gravar, o sea, non podemos traballar en condicións normales, non. O teletraballo é moi difícil e ter unha oficina no rural aquí, concretamente, agora é prácticamente imposible, menos en algunhas zonas, non? E, bueno, eso foi o que fixo que tuéramos que trasladar os domicilios fiscales fora de Ribela, porque é imposible crear aquí empresas, o sea, telas aquí. Tiveches pérdidas por culpa desta falta de cobertura? Sí, claro, pérdidas incluso de poder coller chamadas telefónicas para reservas, reservas online,
Porque eu dependo totalmente por o traballo, dependo totalmente da cobertura, porque estou en listas de contratacións e cada vez que me teñen que dar un contrato, pois teño que estar pendiente de chamadas. Na casa, cada vez que teño que recibir un contrato, teño que buscar un sitio estratégico donde haxa unha raíña para recibir a chamada. É unha pena, porque isto é tercermundista. Moitas veces teño perdido contratos de traballo por culpa desto, e non pode ser. Os veciños buscaron formas para solventar este problema. Chegaron a recoller 120 firmas, pero aínda non lles chegou ningunha solución. Xa mandamos escritos ao Valedor do Pobo, ao Concello, a Telefónica, a Madrid, e de momento da contestación que non había solución aínda. Entonces estamos á espera de que busquen unha solución dunha maneira ou por outra. Chegaron a ofrecer algún repetidor ou...? Sí, ofreceron un repetidor, pero non está posto aínda todavía. E ofreceremos algún tipo de solución? Bueno, solucións andan neso, pero non nos chegan. Realmente non nos chegan. A ver agora se o que empeza o ano novo polo menos se deciden facer algo máis. Menos algunha antena por aí. Pois sí, nunha ocasión aí un veciño buscou firmas e dixeronlle que sí, que van poñer un poste, que simplemente con que nos poñan un repetidor deso, un poste deses para ter cobertura. Bueno, a día de hoy nosotros no vivimos aquí de forma permanente, pero la única alternativa que nos han dado a día de hoy es el servicio de Astrada Digital. No, ninguna otra operadora, hasta donde yo sé, nos puede ofrecer ese servicio, garantizando una velocidad de internet que nos permita trabajar como si estuviéramos en cualquier ciudad. No. Solución, sempre din que, bueno, porán unha antena, un repetidor, farán algo, pero pasa ano tras ano e non hai solución posible. Tivemos acceso á resposta aquí do Valedora do Pobo aos veciños. Nela comenta que a Batel é a beneficiaria dos Fondos Único 2022 para instalar a fibra óptica nos lugares de Trabadela, Sesto, Fondo da Vila, Pumares, Quitón, Aldea Grande e Carracedo. É que, aínda que intentaron poñerse en contacto coa empresa, non obtiveron resposta. Ademais, na web dos fondos detállese que teñen como data límite o 30 de xuño de 2025. A Valedora tamén lles informou que en 2019 Telefónica foi beneficiaria dos fondos para instalar a fibra óptica en Vilar e que, para o lugar de Entre Castelo, Vento Rede SL foi no dos fondos único de 2023. En canto á cobertura, detalla que, polo momento, non é posible a convocatoria de fondos que doten a parroquia coa tecnoloxía 5G, aínda que non se descarta para o futuro, e que deben de comunicarlle as incidencias á Telefónica. E falando de fibra óptica, este sábado a Asociación de Veciños e Amigos de Ribela levou a cabo unha recollida de firmas para que a instalen no rural estradense. Os veciños da parroquia lamentan que ninguna compañía teña cobertura, imposibilitando incluso chamar ao 112. E nesta reportaxe contamos tamén con Gonzalo Louzao, alcalde da Estrada, porque tamén nos gustaría coñecer que está facendo o Concello para intentar solucionar este problema da cobertura. Bueno, que aquí na parroquia de Ribela, fundamentalmente, e tamén pois, en outras parroquias do entorno, como Codeseda, basicamente teñen un problema pois, en doble versión. Por un lado teñen a cobertura móvil, que estes aparellos, que son os teléfonos móviles, teñen zonas nas que é nulo o seu funcionamento e moitas veces non solamente para facer unha vida diaria, para desenvolver a súa actividade profesional ou tamén para facer unha chamada de emerxencia, pois moitos veciños da Estrada en estes parroquias pois vense totalmente limitados. Isto condiciona moito o modo de vida e as telecomunicacións, cando falamos dos medios de comunicación, das coberturas de comunicación son esenciais para a vida das persoas, para a forma de comunicarse, para a forma de traballar profesionalmente e desenvolver as súas actividades. Estes territorios, pois, históricamente quedaron
esquecidos polas empresas de implantación destes servicios, e falábamos, como decíamos, da cobertura móvil que é nula. Sabemos da existencia de negociacións cunha familia que firmaron un contrato para a instalación dunha antena, pero non hai data. Nos, co antigo conflito que hubo coa antena da parroquia de Arca, contactamos coa empresa para interesarnos por este caso, e esta empresa pues, nos dixo de que había un contrato firmado e que quedaron de darnos razón dese contrato cando se ia a facer efectivo para a instalación desta cobertura móvil. Para entendermos unha parte moi importante da poboación, pero evidentemente cando os fondos estatais se lles dan ás empresas privadas, que son empresas que buscan os seus máximos, optimizar os seus máximos beneficios, que non pensen nas persoas, e que vayamos as persoas ao peso, ao kilo, e que vayamos por número, e que sexamos un número, e que non sexamos, pensemos nos intereses de cada unha das persoas de forma individual e de forma colectiva como esta parroquia de Ribela. Faxemos forza para que avancen a instalación dunha antena de cobertura, incluso sabemos de propietarios que ceden de forma gratuita os seus terreos para que estas instalacións se fagan, e que intentaremos, coas empresas, intentar facer forza para que a cobertura, esa telefonía, esa antena chegue canto antes. Chegouse a falar de que incluso o Concello fora quen poña a infraestructura. Non sei se iso está dentro do que pode facer o Concello. A ver, nós non podemos instalar unha antena, si que podemos buscar as fórmulas ou instalar o que é unha torre para que poñen as empresas a tecnoloxía nesa antena. Nós, dentro do Concello da Estrada, estamos abertos a que se poida facer calquer tipo de xestión legal para que se poida facer esta instalación de cobertura e que se melloren as comunicacións en estas zonas oscuras. Comunicacións, por un lado, que falábamos de antena de telefonía, e por outro lado tamén está a fibra, as comunicacións no que teñen que ver con internet, e iso tamén solucionaría moita parte da falla de comunicacións en esta zona, no que ten que ver coas chamadas en internet ou melloras ou incluso ao propio ocio ou comunicacións ou teletraballos coa liña de internet, que tamén volve a ser outra zona castigada por isto. Agora entrou en adxudicación unha nova empresa que non é Movistar, que é Abatel, unha empresa que xa tivemos unha reunión para todo o Concello da Estrada, e que centramos especial interés en estas zonas escuras que son concretamente por esta parroquia de Ribela, que non chegou a fibra a casi ningún lugar, e queremos que chegue, como a todo o Concello da Estrada, aos 473 núcleos de poboación. A primeira fase de expansión foi unha fase na que se estendeu a rede troncal da fibra, e agora hai que estender non solamente donde había postes, que foi esa primeira fase donde había postes de teléfono de cable de cobre, que se cambiou por cable de fibra, senón que agora hai que ramificar esa fibra para os restantes núcleos de poboación. E a singularidade de Ribela foi un dos centros de atención desa reunión que tivemos con Abatel. Son recursos tamén estatais que van para esta empresa. Nosa capacidade que temos é de facer forza, de unir a vontade dos cidadáns, escoitar os cidadáns o que nos din e intentar facer forza dende esta administración local para que a fibra chegue o máis pronto posible para todos os núcleos, xa digo, pero en especial que se centre estes núcleos especialmente olvidados polas comunicacións. Se tiveras que pedir un desexo para 2025 sería ter cobertura aquí en Ribela. Desde logo, é o primer desexo que necesitamos aquí no rural. Para poder emprender no rural e poder avanzar, necesitámoslo sí ou sí, vamos. Pois sí, salud e cobertura, por favor. Pois sí, entre outros moitos, sería ter cobertura de móvil, sería ter unha fibra para poder ter máis velocidade e que eso permita que veña moita xente xoven, que se empecen a recuperar casas, que veñan visitas, que as casas rurales poidan estar con xente todo o ano, porque cada vez hai máis teletraballo e agora mismo pois é un pouco a pescadilla que se move a cola, morde a cola, é dicir, hai poucos habitantes porque non hai maneira de comunicarse, entonces non podes traballar desde aquí, non podes facer teletraballo.
Os testemunhos que escoitaron ao longo desta reportaxe repítense por toda a Ribela. E os problemas non son exclusivos de Ribela, posto que as parroquias do arredor tamén teñen certos problemas coa cobertura. Imos rematar esta reportaxe facéndonos unha pregunta. Se agora cada vez máis xente vai vivir ao rural e estás promocionando iso, como imos conseguir que veña a estas parroquias que teñen graves problemas de cobertura?